Os fondos mariños dos portos galegos están a sufrir importantes limpezas nas últimas semanas. Portos de Galicia está levando a cabo nas 3 provincias costeiras a quinta fase do plan de limpeza de dársenas. Na provincia de Pontevedra esta acción levouse a cabo nos portos de Moaña, Aldán en Cangas, Tragobe en Cambados, Vilanova de Arousa e Vilaxoán en Vilagarcía. Unha acción coa que se retiraron uns 22.000 kilogramos de refugallos. Que desde ese punto de vista este plan ten por finalidade mellorar a seguridade nas augas interiores dos peiraos, basicamente nas dársenas, impulsar con estos cometidos a protección da fauna mariña, que moitas veces se ve afectada, se ve perxudicada por esa acumulación de residuos nos fondos das mesmas, e tamén reforzar a sostibilidade ambiental dos nosos peiraos. A limpeza destas dársenas portuarias implica a limpeza selectiva dos obxetos dos fondos mariños dentro das augas interiores dos portos. Resumir brevemente en que consisten as actuacións, despois da decisión por criterios técnicos das dársenas que se vai actuar ou porque hai algún tipo de solicitude de cofradías ou de outros colectivos do mundo do mar, e coa colaboración das mesmas se liberan as dársenas dese tráfico marítimo mentre se desenvolven as operacións, se acota o espacio de traballo coa extensión de barreiras e despois se marcan a través de mergulladores os obxetos que están no fondo mariño logo dunha inspección subacuática para despois sinalizados con bollas ser izados ou ben a un camión grúa que o traslada a un centro de transformación ou ben se depositan en contenedores de recollida selectiva para seguir o trámite correspondente. O equipo de traballo que se encarga de limpeza destes espazos está formado por entre 3 e 5 mergulladores e un barco grúa, ademais de estar en comunicación permanente coa empresa encargada de limpeza dos portos galegos, quen se encarga destes residuos unha vez chegados en terra.